neste país, cando se acomete un proxecto dunha infraestructura, sempre acaba por aludirse ao efecto que tería esa infraestructura sobre a mellora da productividade económica dunha zona, dun país, dunha provincia. Pero, cando se trata de ver os datos sobre os que se apoyan esas afirmacións, pois non aparecen por ningún lado datos rigurosos sobre eses efectos supostamente positivos na economía dos países. E hai moitos estudios, moitos documentos que din que nos países en desarrollo, ao principio, a inversión pública en infraestructuras ten un efecto moi positivo, pero chegar a un nivel dun país desenvolvido como de un nivel medio europeo, pois hai que afinar a avaliación, hai que avaliar racionalmente, posto que podemos estar acometendo inversións con financiamento público que estarían mellor investidas noutras áreas de gasto, non? E non estamos inventando nada. Hai varios documentos que nos fan pensar que isto é unha proposta que debe ser aprobada. Eu sempre aludo ao informe da Comisión Europea de Estabilidade do Reino de España despois da crise de finais de 2012, que di que no Estado español xa se abordou en gran medida o tradicional déficit de infraestructuras de transporte. A amplia rede de autopistas, líneas ferroviarias de alta velocidade, aeroportos e portos resultante tamén implica unhos elevados costes de mantemento, un alto nivel de servicio da débeda e pago dos servicios a asociacións público-privadas. Ao mesmo tempo, a rede adolece da ausencia de interconexións interoperables con outros Estados membros, escasa integración entre modos de transporte, etc. Hai unha competencia insuficiente. Bien, para eso, conclúe este informe, é esencial a realización dun análisis custe-beneficio transparente para cada novo proxecto de infraestructura. Deberase limitar a inversión en infraestructuras aos proxectos para os que exista unha verdadeira demanda e que sexan asequibles, tendo en conta os altos custes de oportunidade dos fondos públicos. Que significa os altos custes de oportunidade? Que, pois, por exemplo, os millóns que se van a destinar a facer supostamente unha autovía paralela a AP9, que é unha barbaridade, pois, adicados a investimentos para fomento do emprego, servicios sociais, atención á dependencia, pois seguramente habería, os datos demostrarían que é moito máis rentable facelo. A realidade é que non se fan avaliacións rigurosas, ni siquiera as previsións de tráfico das estradas se fan rigurosamente, sistemáticamente se incumple e se sobredimensionan as previsións de tráfico para xustificar unha decisión xa tomada. En vez de facer ao revés, primeiro se decide facer unha infraestructura e despois hai que meter con calzador todos os datos para que encaixe. Ben, aludía ao informe da Unión Europea. O Foro Económico de Galicia tamén cree con 20 un foro de economistas galegos de todo tipo e sensibilidade e fala da, que é imprescindible e propón ao Parlamento de Galicia que se introduza un mandato legal que obriga a realización do análisis custe-beneficio para proxectos de infraestructuras que superen un determinado importe. A propia Lei de Carreteras do Estado introduce tamén un artigo que fala do mesmo, de que hai que facer análisis máis rigurosos, custe-beneficio. En países do noso entorno, en Gran Bretaña, en Francia, en Dinamarca, hai departamentos das administracións públicas onde se fai unha avaliación de cada proxecto dun xeito transparente, totalmente transparente. Calquera pode acceder ao Departamento de Transporte de Gran Bretaña e mirar a avaliación de todos os proxectos. En Corea do Sur, a creación dun organismo para facer esta avaliación reduciu un 36% no custe das infraestructuras, cando antes só se rexeitaba o 3% dos proxectos. Cremos que, ademais, a transparencia é a clave, que se teñan en conta outras alternativas para os investimentos tamén é a clave. Non hai en ningún caso no estudio de alternativas dos proxectos actuais non se contempla outras alternativas que teñan que ver coa non realización da infraestructura e valorando os beneficios de outro tipo de alternativas, e cremos que en aras da eficacia da utilización dos fondos públicos
é importante tomar esta decisión. Xa son moitas as chamadas e que precisamente non veñen de organismos ou organizacións políticas periféricas, senón incluso das afins ideolóxicamente ao Partido Popular. A guía na construción das infraestructuras non pode seguir sendo o negocio das empresas, senón a boa utilización dos fondos públicos. Por tanto, nos esperamos, e esperamos sinceramente, que se aprobe esta iniciativa e se introduza normativamente o estudio custe-beneficio para as grandes infraestructuras, que evidentemente se terá que definir máis concretamente cales son os proxectos de grandes infraestructuras a introducir no análisis custo-beneficio. Haberá que poñer un límite, pero nos creemos que como principio sería bon introducilo.